Este ano foi bastante doado, non? Eu creo que a clave é que haxa boas persoas no vestiario, que todos miren por un obxectivo común e deixar un pouco de lado esos egos que sempre hai no mundo do deporte, pero que a veces en algúns sitios pois é difícil de controlar, pero neste caso todos desde o primeiro día conxeñamos moi ben. Eu creo que esa é unha das claves de que os resultados despois salgan da mellor maneira. Calquer proxecto que se queira levar adiante, como o proxecto político dunha administración ou calquera, fai falta o traballo en equipo, non? Moitas veces focalízase igual que no deporte, pois na estrela do equipo, tal, que é necesaria, non? Que tire do carro, pero a verdade é que sin varias opinións, sin varias persoas pensando, pois é imposible construir nada, non? Con individualismos, pois só se tería en conta a opinión dunha persoa e por moi acertada que fora iba a ser só subxectiva, así que todas as cousas grandes que se construyen, incluído os grandes equipos de deporte, son un traballo colectivo, así que creo que é básico, non? Para construir unha sociedade boa e solidaria é básico ese traballo en equipo. Está claro que eso é moi importante, sobre todo nos momentos que as cousas van ben, porque normalmente cando as cousas van mal pasache todo o contrario, non? Pensas que a mellor non eres tan bo como a xente cree. Bueno, eu creo que cando gañas, como dicíamos antes, tens que manter un equilibrio, nunca estar moi arriba, porque en canto te relaxas e pensas que eres mellor que os demais, o deporte ponte no teu lugar. Primeiro, invertir en deporte e en deporte base, que é o que facemos en área de deportes da Vicepresidencia da Diputación, non? Porque aprendes moitos valores, a valorar o compañeiro, o adversario e, como falabais antes, pois tamén a poñerte no teu sitio, non? Ás veces creste moi bo cando van as cousas ben, pero o deporte sempre chega un momento que van un pouco peor e te sitúan e buscan ese equilibrio. Eu creo que invertir en deporte non só en saúde, no que propiamente é física, sino tamén esa saúde mental, porque axuda, non, a manterte ese equilibrio e aprender moitos valores que só, eu creo que, ou non só, pero o deporte sí que se enseña como ningún outro.